Ola, bos días, boas tardes. Hoxe vos presentar a práctica de integración numérica, que é a última práctica do curso. Así que espero que sexa útil para vos, sobre todo pensando para a avaliación da materia. Ten que ver con integración numérica, como vos digo, con este tema 6 que aparece aquí no campus virtual, pero deberedes tamén baixar o ficheiro de integración documento global que está no tema anterior, tema 5, que esta é a parte onde se explica como son os métodos de integración numérica. O sea que tedes que baixar, primeiro de nada, integración documento global do tema 5, e logo xa no tema 6 tedes aquí un ficheiro de Sage, integra.sage, e o ficheiro da práctica propiamente dito. Bueno, entonces empezando por este ficheiro de integración documento global, na páxina 64 dese documento tedes o capítulo de integración numérica e aí se explica como é a regra do trapecio. O que pretendemos facer é aproximar a integral dunha función a través dun esquema numérico. E a forma máis sinxela é a regra do trapecio, a máis sinxela que vamos ver nesta práctica é a regla do trapecio, que parte dunha división, unha partición do intervalo onde quero integrar, do intervalo AB, de forma que o primeiro punto x0 sería o extremo esquerdo A, logo tería x1, x2, así hasta chegar a xn, que sería B. Vale? Así que vou ter n máis un puntos, desde x0 hasta xn, que dan lugar a n divisións. E a longitude de cada división, a distancia entre puntos, vai ser esta cantidade h, que sería b menos a partido por n. Vale. Entón, agora, o que vamos facer para construir esa regla do trapecio é ir unindo os puntos coa súa abscisa, coma a súa ordeada, a ordeada vendada pola función que quero integrar. Vou ir unindo esos puntos por rectas, e logo integrarei baixo as rectas. Gráficamente, o que vou facer é isto de aquí. Eu teño un intervalo AB, onde A é x0, logo teño x1, x2, todos están a unha distancia h, como dixen. Desa maneira, logo máis adiante na práctica, poderei escribir que o iésimo punto, empezando i en 0, o iésimo punto sería xi, que se escribe como a máis i por h. Vale? Así hasta chegar ao último que é xn. Entón, teño esos puntos, e agora considero esas abscisas, e agora considero os puntos formados pola abscisa correspondente e o valor da función. Entón, pinto nunha liña azul o que sería a gráfica da función. A pintei así un pouco con moitas voltas, non? Unha función en xeral podería ter esa gráfica. E como vedes, en x0 teño o valor da función f de x0, en x1 f de x1, en x2 f de x2, e así seguiría. Entón, para integrar a gráfica desta función f, é dicir, calcular a área baixo a curva azul, eu vou aproximar esa integral collendo unha recta que una os puntos x0 f de x0 e x1 f de x1. Entón, aquí vou ter unha recta, en vez de ter esta curva que tedes por aquí, e eu vou decir a integral a área baixo a curva azul é máis ou menos igual a integral a área baixo a curva negra, a recta negra. Vale? Pero canto é a integral baixo a recta negra? Canto é esta área que está por debaixo desta recta? Bueno, como isto é un trapecio, fixadevos que teño base maior, base menor e a altura, non? A altura sería h. Eu sei que este trapecio de aquí, a súa área vai ser base menor, base maior, sumadas por h dividido entre 2, por altura dividido entre 2. E agora, a área do seguinte trapecio, que está entre x1 e x2, sería tamén base menor f de x1, base maior f de x2, sumadas por h medios, que sería a altura partido por 2. O sea que así vou conseguindo a área dos sucesivos trapecios. E se sumo todo, tería a regra de trapecios composto. Se chama composto porque está composto de varios trapecios, ¿no? Bueno, se volvemos a ese documento de integración global, vedes que esa expresión que vos estou comentando está escrita nesta transparencia, na 65. Eu teño f de x0 máis f de x1 por h medios, pero xusto ao lado teño f de x1 máis f de x2 por h medios. Como f de x1 aparece polos dous lados, aparece multiplicado por 2. Xa vemos aquí, nesta gráfica, teño f de x1 por h medios. Pero deste lado teño f de x1 por h medios, así que f de x1 aparece multiplicado por 2. ¿Vale?
e logo lle pasaría o mesmo a f de x2 se non fora o extremo do intervalo, e a x3 e a x4, hasta que chegamos a f de xn, que si xa é un extremo do intervalo, e entón lle pasa como f de x0, aparece unha soa vez, non aparece multiplicado por 2. Entón, aquí como vedes, aparecen todos os puntos interiores, x1, x2, hasta xn-1, multiplicados por 2, e os extremos do intervalo aparecen sen multiplicar por 2. Ok? Bueno, a pregunta que nos podemos facer agora é como de boa é esta aproximación da integral. Entón, eu tería que coller a integral exacta, a integral entre a e b de f de x diferencial de x, e restarlle esa regra de trapecios composta que acabo de facer aquí. Vale? E entón, eso me dá un erro, en valor absoluto me dá un erro entre a integral exacta e o método de trapecios. E a ese método de trapecios, ese erro no método de trapecios, se chamamos ET. Vale? Evidentemente, dependendo de cantos subintervalos eu colla, que sería este n, ¿no? Dependendo do número dos subintervalos, o error pode ser máis grande ou máis pequeno. Idealmente, canto máis grande sexa n, cantos máis subintervalos teñamos, menor debería ser o erro. Pero a pregunta é, como decrece o erro segundo n? Bueno, pois, se un mira os libros onde estudian este tipo de aproximacións, vai ver que ese erro de trapecios, cando colle n subintervalos, é esta cantidade de aquí. Que si entendemos que b, a, m mayúscula, 12, etc., etc., son constantes, entonces me queda que depende de un partido por n cadrado. Vale, o sea que eu podería escribir coa notación de Landau isto de aquí, que o erro en trapecios é un O grande de un partido por n cadrado. Cando n tende ao infinito, un partido por n tende a 0, e un partido por n cadrado tamén. Vale? Poderíase ver, aínda que non está aquí debuxado, pero poderíase ver, debido a que h é b menos a partido por n, que isto tamén implica que o erro de trapecios compórtase como un O grande de h cadrado, onde h é a distancia entre puntos. O sea que aquí fixadevos que o razonamento é un pouco inverso. Cando h tende a 0, o erro tende a 0. Mentras que antes decíamos, cando n tende a infinito, o erro tende a 0. Realmente, esa é a relación que hai entre n e h, ¿no? Son un inversa do outro salvo constante. Bueno, quedamos aquí en esta parte. Aquí tamén isto está explicado. Entonces podemos ir xa á práctica. Entonces, se baixades a práctica de integración numérica, vades ver que esta práctica, digamos que ten pouca explicación pola miña banda, pero bastante traballo pola vosa, porque aquí xa se supón que é a última práctica, xa tedes algo, eu diría que bastante práctica, bastante coñecemento de Sage, así que a idea é que programedes por vos mesmos. Claro, como vou facer eu? Eu vou explicar a práctica como se estivese en clase, e cando cheguemos aos exercicios, vos explico os exercicios que tedes que facer. En clase vos dou tempo, bueno, agora vos deberíades, cando cheguemos aos exercicios, parar o vídeo e intentar por vos mesmos facer os exercicios, vale? Confío en vos, que seguro que tedes ganas de practicar aí un pouco con Sage, ou non, dependendo de vos. Intentadelo máis tempo ou menos tempo, e cando xa estedes preparados, volvedes ao vídeo, vale? Como se xa terminase o tempo que vos dou para facer os exercicios. Despois, vos explicarei durante o vídeo como se fan esos exercicios, e logo empezarei con Simpson, e volverei a facer o mesmo. Explicarei a parte da práctica, chegarei a uns exercicios, vos explicarei os exercicios, deberíades parar o vídeo nese momento, practicar, e cando xa teñades confianza suficiente, volver ao vídeo para ver o resultado dos exercicios. Moi ben, vamos a empezar daquela, non? A regra do trapecio está programada nese ficheiro integra.sage que podedes baixar do campus virtual. E esta é basicamente a súa programación. O sea, como vedes, non é excesivamente complicada porque basicamente o único que temos... Onde está? Aquí. O único que temos que programar é esta fórmula de aquí. Entón, eu terei que coller os extremos do intervalo e multiplicalos por h medios, e o resto dos valores x1, x2, así hasta xn-1, avaliar a función neles e sumalos. Vale. E logo multiplicar por h. Pois isto é o que teño aquí. Eu, despois de calcular h,
que sería a aproximación numérica do n, que é un enteiro, como denominador de b menos a partido por n, aí teño h. Agora collo os extremos f de x0 e f de xn, ou f de a e f de b, os sumo e os multiplico por h medios. Vale. E logo teño que coller todos os valores x intermedios entre x0 e xn, é dicir, desde a máis h hasta b menos h, pasando de h en h, collendo todos eles, avaliar a función neles e sumalos. Vale, así estou facendo o sumatorio de f de x sub i con i desde 1 hasta n menos 1. E agora, finalmente, os multiplico por h. Vale, así que teño esta fórmula que está aquí calculada. Vedes que é bastante rápido de facer, non? Agora teríamos que cargar ese ficheiro integra.sh e facer un exemplo. Entonces vamos a un IPyNB, a un Jupyter, cargo integra.sh, collo unha función calquera, a que está na práctica, x² máis 3, e lle digo, integra esa función no intervalo 0,4 collendo 3 intervalos para Simpson. Entón eu fago o cálculo e me sae 34,51. Ahora podería comprobar canto se diferencia isto da integral exacta e ver si, segundo vou aumentando o número de intervalos, que sería este 3, o erro se vai reducindo de acordo co O mayúscula de un partido por n ao cuadrado. Ímolo facer, vale? Eso que vos acabo de dicir de palabra, ímolo facer, ou ídelo facer, nos exercicios. Antes de nada, vamos a ver como son esos exercicios. Vale, xa vedes que a explicación da práctica xa rematou e agora chegan os exercicios de trapecios. O primeiro que vos vou pedir é que completedes ese ficheiro integra.sh, onde só tedes o método trapecio implementado, e lle poñades unha función de buxa trapecio, ao estilo de, por exemplo, Newton e de buxa Newton. Vale. Que vai facer esa función? Pois vai, esa de buxa trapecio, vai debuxar a propia función que hai que integrar, no intervalo no que hai que integrar, e vai debuxar a aproximación trapezoidal, é dicir, esa liña quebrada, esta liña negra quebrada, que son cachos, rectas a cachos que pegan con continuidade nestes puntos, esa liña quebrada a debería despintar e ao mesmo tempo debería despintar estas liñas verticais que van indicando de onde a onde vai cada trapecio. Vale, entonces, gustaríame que tivésedes unha saída deste estilo. É dicir, a liña azul sería a función e esta liña verde son rectas, van sendo rectas a cachos, sería a liña quebrada. E tamén debería despintar unhas liñas verticais, estas de aquí, que limiten cada un dos trapecios que estou utilizando. Vale, o sea que deberíades facer ese debuxa trapecio. Fixadevos que vades ter simplemente 3 plots, non? O da gráfica, o destas liñas, que se pode facer con line. Eu lle dou a lista de puntos que quero unir e con line xa mos pinta. E logo estas liñas verticais, que son liñas que son x sub i desde a altura 0 hasta x sub i a altura f de x sub i. O sea que unha liña tamén que é vertical porque cambia a ordenada pero non a abscisa. Ese sería o primeiro exercicio que vos pediría. Logo, cando o teñades, vos pediría que utilicedes trapecio e debuxa trapecio para estas 3 integrais que tedes aquí. Vale, deberíades utilizar varias divisións en subintervalos, por exemplo, 3,30, 5,50, vale, para estas 3 integrais que tedes aquí. E logo, o seguinte exercicio e último desta parte de trapecios sería xustamente calcular o erro. Unha función erro trapecio, ou como lle queirades chamar, que dada unha función, dado o intervalo no que hai que integrar, e dado unha serie de subdivisións, devolva o erro cometido pola regla do trapecio respecto da integral exacta. É dicir, que eu teño unha función, teño un intervalo, e agora para 10 divisións eu calculo o valor que me dá trapecios e o valor da integración exacta. O resto, e entonces teño o erro. Finalmente, me gustaría pintar a gráfica dos erros para certos valores enteiros de n. Vale, entonces, un tería, por exemplo, para n igual a 10, esta diferencia de erros
entre ese erro, perdón, esa diferencia entre o valor exacto e o valor de trapecios. Para n igual a 20 tería ese erro, a diferencia entre o valor exacto e trapecios para 20. E así seguiría, iría construindo varios puntos, vale? N estaría nas abscisas e o erro estaría nas ordenadas. Entón, como teño varios puntos, con line podo pintar esa gráfica. Bueno, estos son os exercicios que vos pido que fagades. Intentade un pouquiño, a ver que vos sae, e logo dentro do rato que necesitedes, volvedes a poñer o vídeo a partir de aquí. Bueno, entonces eu o que vou facer agora é explicaros a solución destes exercicios. Bueno, fixen un ficheiro que se chama, a ver se o atopo, aquí está, un ficheiro que se chama integra versión profesor, onde vos vou ir dando estas solucións. Vale? Entonces teño tanto trapecio como Simpson, estos están copiados do integra, que vimos antes. Bueno, vimos trapecio, Simpson veremos despois. E este é o exercicio de debuxa trapecio. Entonces vedes que teño unha función def, debuxa trapecio, que recibe unha función f, o intervalo AB e o número de subdivisións n. Vale? Bueno, o primeiro, para que se vexa a solución, a integral que estou calculando, a aproximación da integral, a imprimo. Entón digo, imprime a aproximación da integral, dous puntos, e agora súmalle a cadea de texto que é avaliar trapecio. Vale? Trapecio nesta función, con este intervalo, este número de subdivisións. Agora, para as gráficas, calculo h, calculo a distancia entre puntos. E vou construir eses puntos, e a eso lle vou chamar I latina mayúscula. Entón, o primeiro punto é A, o seguinte sería E máis H, punto E para que construa o array, desa maneira, con esta regra, sumando de H en H, hasta chegar a B. Bueno, primeira gráfica, a azul, simplemente a función. Entón, lle digo que me pinte a función entre A e B. E poño unha lenda que diga a liña azul vai ser a función. Agora que teño estes puntos, desde x0 hasta xn, desde A hasta B, todos os puntos, o que digo é, vou pintar o trapezoide. Entón, eu collo cada abscisa, x0, x1, x2, x3, e cada ordeada, que sería aplicar f ás abscisas, é dicir, f de x0, f de x1, f de x2, así hasta f de xn. Con zip intercalo as abscisas e as ordenadas, entón xa teño puntos no plano x0, f de x0, x1, f de x1, x2, f de x2, xa teño todos os puntos do plano, e con line pinto eses puntos no plano e os uno por rectas. Vale? Así que xa teño a curva quebrada, a trapezoide. Vou na pintar en verde, para que se vexa mellor. E agora simplemente me falta pintar as liñas verticais, esas liñas que eran para cada x, punto x0, x1, x2, x3, para cada x que eu considere, parto da altura 0 e fago unha liña vertical hasta chegar á altura f dese punto. Vale? Entón, eso vou pintar en negro e, como vedes, vou non facer para cada x dos puntos que construín antes. E agora, finalmente, o único que teño que facer é pintar as tres gráficas xuntas. Bueno, vamos ver que efecto ten isto. Eu cargo agora o novo ficheiro, integra a versión do profesor, e lle digo que debuxe mediante trapecios a gráfica desta función, a gráfica de antes, non a cambiei, entre 0 e 4, isto vai ser a B, e con 3 subdivisións. Entón, fixadevos que me di que a aproximación da integral é 34,51, e aquí teño a gráfica, é dicir, vai entre 0 e 4, teño 3 subdivisións, teño a liña azul que é a función, e a liña verde quebrada, a liña quebrada, que é a tapa recta de cada un dos trapecios. Vale? As tapas verticais son estas liñas verticais que están representadas pola variable P3 no código que vos ensinei antes. Bueno, entón aquí teño os trapecios e, como vedes, hai un erro. Vale? Un erro entre integrar por debaixo da liña azul e integrar por debaixo da liña verde. Pero se eu agora vou cambiando ese número, por exemplo, en vez de 3 lle poño 30, se eu vou cambiando ese número, como vedes, agora a distancia entre a liña azul e a liña verde vai se difuminando, é máis difícil de ver. Vale.
Bueno, esta sería a solución para o primeiro exercicio, construir o debuxa trapecio. E agora vamos a aplicar a diferentes integrais. Esta integral entre 0 e pi de seno de x diferencial de x vai ser a primeira. E entón lle digo, pois, fai debuxa trapecio coa función seno de x entre 0 e pi con 5 subintervalos. Isto tamén o poderíades ter escrito así, En vez de poñer lambda de x, podería poñer f de x igual a seno de x debuxa trapecio f. Pero como vou cambiar de función, me resulta máis sinxelo darlle a función directamente aquí. Sabedes que tamén poderíades ter escrito desta maneira, debuxa trapecio seno de x, pero daquela vos vai dar un warning, deste estilo, dicindo que non sabe cal é a variable da función. Cando poñemos lambda de x, estamos dicindo de alguna maneira, estamos dicindo que x é a variable da función. Ou, hai moitas outras formas de facelo, tamén lle podedes poñer seno de x punto function de x, vale? Porque así isto segue sendo unha expresión simbólica. Pero bueno, eu creo que como vimos lambda en clase, pois lambda usaremos. Bueno, entonces eu quero facer a integral entre 0 e pi da función seno con 5 subdivisións. Chamo debuxa trapecio, me dá unha aproximación da integral que é 1,93 e algo, a integral exacta é 2, e aquí tedes o debuxo de trapecios. Vale? Vedes que aquí se aproxima un pouco máis, aquí un pouco menos, aquí menos, porque teño aí un máximo, etc, etc. Se eu agora, en vez de utilizar 5 subintervalos, utilizase 50, entonces xa mellorou a aproximación. Agora teño 1,9993, máis cerca de 2 que antes, e esta sería a gráfica que me saería. Vale. Como sabedes, hai un límite debido a que estamos traballando nun ordenador con aritmética finita. Eu non podería poñer aquí 50.000 millóns de millóns, porque claro, empezaría a ter erros debidos á máquina ou sumar números moi pequenos, moi parecidos entre sí. Entonces, un pode aumentar o número de intervalos ata que chega a un punto, e ese punto é experimental, non vos vou decir canto número exacto hai que poñer aí, pero hai un momento en que se poño un número moi grande, pois empezarei a ter erros que non son predecidos pola teoría matemática, sino pola base informática que estamos utilizando, por ter un ordenador de aritmética finita. Hasta aquí todo vai ben, con 50 non hai ningún problema. Bueno, a seguinte función que temos sería e elevado a x entre menos 1 e 1. Empezo tamén con moi poucos puntos. E elevado a x entre menos 1 e 1 con 5 puntos, a aproximación da integral é 2,38, 1 e pico. Aquí teño os 5 subintervalos, o debuxo gráfico da trapezoidal, e agora sumo ou aumento o número de puntos hasta 50. Vale, vexo que hai unha aproximación gráficamente mellor. A aproximación como debo a e, ver ese O mayúscula, como sabedes, é o exercicio seguinte, o veremos despois. E o último exercicio sería e elevado a menos x ao cadrado, entre menos 1 e 1. Aquí tedes a función exp de menos x ao cadrado entre menos 1 e 1 con 5 intervalos. Aí teño a aproximación gráfica. E agora con 50 subintervalos. Hasta aquí estaría. Bueno, e agora sí, o último exercicio trataba de representar o erro e como ese erro se reducía. Queríamos ver esa reducción do erro, ¿no? Entón, lembro-vos que do que partimos é desta idea, que o erro, cando o resto a integral exacta menos o método de trapecios, tense que comportar como un O mayúscula de un partido por n ao cadrado. Vale? Cando n medra, un partido por n cadrado tende a cero, dunha forma concreta, que é a gráfica de un partido por x ao cadrado. Ben, entón eu vou facer esta función, vou facer os dous pasos xuntos, aínda que aquí vos separan. Primeiro se vos di, crea unha función que, dado un número de subdivisións, calcule o erro, e logo fai a súa gráfica. Eu vou non xuntar todo. Vos o podedes facer separado, creo que se ve cómodo se o separades, pero
Tamén é máis cómodo xuntalo porque así se reduce o número de liñas, non? Entonces volvo a Integra versión profesor, este programa que vos non tedes, que estou fabricando eu para que vos vexades, vale? Pero este ficheiro non o tedes. E entón tedes aquí unha función RT que vai facer todo eso que vos digo. Entonces vai necesitar unha función f, un intervalo AB e un número de subdivisións que eu en vez de darlle un número concreto, voulle dar xa un array de números de subdivisións. O sea, que a primeira vez será 10, logo 20, logo 100. Xa lle dou o array completo, vale? Fixadevos que xa lle dou os valores da función que quero, e elevado a x cadrado, o intervalo que quero, 0 e 1, e o array de subdivisións, 10, 20, 30, así hasta 100, xa llos dou nos argumentos, porque desta maneira, cando eu execute este programa, aquí, si quero non llos teño que dar, vale? E estou dando xa argumentos opcionais, que se non se dan a través do Jupyter, vai coller estes. Así que eu, de partida, se non lle dou argumentos, vou intentar aproximar a integral entre 0 e 1 da exponencial de x cadrado con número de subdivisións 10, 20, 30, así hasta 100. Entón, o primeiro que teño que facer no programa é calcular os erros que cometo. Entón, teño que calcular a integral exacta, a integral de f en a e b. Vou utilizar numerical integral porque, como vos dixen na práctica anterior, isto sempre me vai dar un resultado numérico. Integral ás veces pode fallar, dependendo da función f que lle dedes. E como sabedes, dá dous valores. Un é o valor da integral e outro o erro que cree que está cometendo respecto da integral. Entón vou coller o primeiro, que é o valor da integral que me dá numerical integral. Isto para min vai ser o valor exacto da integral, vale? Entón agora lle resto a aproximación que calculou trapecios con 10 subintervalos, con 20 subintervalos, así, etc, etc. Entón eu lle vou dicir, réstalle trapecio para esa mesma función, ese mesmo intervalo de integración, collendo n sub i subintervalos, porque si n é o array, n sub i é o iésimo valor que está aquí metido en n. Entón, en n sub 0 estaría collendo 10, en n sub 1 estaría collendo 20. Entón, claro, isto teño que facer para un bucle no rango da longitude de n, desde 0 hasta n-1. Así que restando estas dúas cantidades, a integral exacta menos a aproximación por trapecios calculado con n sub i subdivisións, en valor absoluto teño o erro para cada unha destas subdivisións. Entón, a primeira componente de e é o erro para n igual a 10. A segunda componente de e é o erro para n igual a 20. E así seguiría. Vale, así que en E teño o array de erros para cada unha das subdivisións. Agora só me toca pintar. Entón fago esta gráfica, mostro a liña que corresponde a coller as subdivisións nas abscisas, 10, 20, así hasta 100 nas abscisas, e o erro nas ordenadas. Fago zip para intercalar abscisas con ordenadas e lle poño como título erro frente a n. Vale. Por ahora non vos fixedes da última liña, simplemente desta 31 que vos estou comentando. Entón eu vou, salvo este ficheiro, vou ao Jupyter, o executo, tedes que poñer load o integra que acabades de modificar, se non o fixechedes, eu xa o fixen antes, entón non o teño que facer agora, pero lembrade que cada cambio que fagades aquí e cada vez que salvedes este ficheiro, tedes que volver a escribir, aquí está, tedes que volver a escribir o load, porque se non se entera dos últimos cambios que fixechedes. Bueno, entonces eu estaba por aquí, executo RT, e entón me dá esta gráfica de erro frente a n. Claro, aquí se ve bastante ben que segundo n aumenta, fixadevos que empezamos con n igual a 10, logo 20, logo 30, logo 40, así hasta chegar a 100, o erro, que é o que estou pintando nas ordenadas, vai ser reducindo. Vale? Aquí, para erro n igual a 10, pois o tiña por aquí, para número de subdivisións 20 o erro anda por aquí, para 30 anda por aquí, vai ser reducindo. E efectivamente parece que ten a forma de un partido por x ao cadrado.
Pero claro, ver a ollo si isto é un partido por x ao cadrado ou un partido por x elevado a 2,1 ou a 1,9 ou a 2,07, é dicir, ver que este expoñente de decaimento é 2, a ollo non se pode facer. Bueno, eu non podería facelo. Entonces o truco está na segunda gráfica que temos aquí. Na segunda gráfica eu non pinto n frente a e, sino que pinto n frente a e por n ao cadrado. Vale, estou pintando e por n ao cadrado. Por que fago isto? Porque se volvo a estes apuntes que eu tiña, onde eu dicía o erro é un O grande de un partido por n cadrado. Fixen a gráfica e ver que realmente se axusta a un partido por n cadrado, a ollo non se pode facer. Entón vou coller este erro e vou multiplicalo por n cadrado. Isto é un O grande de un partido por n cadrado por n cadrado. Como O grande non é máis que acotado por unha constante, este n cadrado de fora e este n cadrado de dentro se poden eliminar. Na definición podese ver que se poden xuntar. Entón me queda que se eu pintase o erro por n cadrado, sería un O grande de 1. Non sei se viches algunha vez o que é un O grande de 1, porque parece algo contradictorio, non? Se estamos falando de tendencia no infinito, n tendendo ao infinito, poñer un O grande de 1 parece que isto non se move. E efectivamente, o grande de 1 é unha constante, pero unha constante, por decirlo así, asintótica. Tense que achegar esta cantidade a unha constante cando n tende a máis infinito. Ou, se o fixésemos con h, cando o h tende a 0. Claro, entón, como é esa constante, entre comillas, asintótica? Pois, sería unha cousa deste xeito. Cando eu poño nas abscisas n tendendo ao infinito, debería ver que esa gráfica que me sae de e por n cadrado debería achegarse a unha asíntota horizontal. Cando n tende ao infinito debería achegarse a unha asíntota horizontal. A fase de transición pode ser calquera, pode ser que eu decrezca, que oscile, que suba, pero sempre cando n tende ao infinito debería achegarse a unha asíntota horizontal. Se en realidade temos un debuxo deste estilo, vale, que cando n tende ao infinito o erro crece indefinidamente ou decrece indefinidamente, podría ter converxencia ou non, pero está claro que non sería do tipo n ao cadrado. Vale, para que sexa n ao cadrado, ou multiplicalo polo erro, tense que achegar unha asíntota horizontal. Bueno, entón vamos facer eso. Vou coller n nas abscisas e ahora nas ordenadas, en vez de coller e, collo o array formado por e sub i por n sub i ao cadrado para todos os i's que teño. Entón, esta sería e por n cadrado, se o queredes ver así. O sea que e e n son arrays e por iso hai que multiplicalos componente a componente para poder ter o array desas multiplicacións. Entón, agora, con zip intercalo estas dúas cantidades, con line pinto, con show mostro, fixadevos que o título agora vai ser erro por n cadrado. A ver onde está, aquí está. Entón, esta é a nova gráfica, vale? Erro por n cadrado frente a n. Fixadevos que efectivamente subo, pero logo me vou estabilizando en torno a unha asíntota horizontal que será algo así como 4,50 e pico, 54, por 10 elevado a menos 1, máis ou menos. Vale, que no gráfico que puxemos aquí sería esta liña de aquí abaixo. Vale. Así que acabo de comprobar experimentalmente que para a función esta que estaba utilizando, que era... non se ve aquí, que se ve aquí. Para a función esta que estaba usando, que era e elevado a x ao cadrado no intervalo 0,1 con estas subdivisións, acabo de comprobar experimentalmente que o erro si se reduce da forma un partido por n cadrado. É un erro bastante bo, lembrade que na práctica de resolución de sistemas ou de ecuacións non lineares decíamos, bueno, bisección non é moi boa, ou dicotomía non é moi boa porque ten linear, converxencia linear, e Newton é moi bo porque ten converxencia cuadrática. Claro, n cadrado é converxencia cuadrática. O sea que isto é equivalente en velocidade de converxencia a un Newton. Vale? E estamos falando da fórmula máis sinxela para integrar. Ainda nos queda Simpson. Bueno, volvemos á práctica. Estes serían todos os exercicios de Simpson, o sea que, perdón, de trapecio, carai.
Así que aquí rematan. Xa sabedes que se tedes dúbidas sobre como fixen estes exercicios me podedes respostar no campus virtual, e se non queredes que certa información apareza pública, pois me escribides ao correo electrónico. Agora pasamos á segunda parte da práctica, que sería a regla de Simpson. Vale? Volvemos ao ficheiro integración global PDF. Aquí na páxina 67 tedes a regla de Simpson. E a regla de Simpson parte da mesma idea que a de trapecios. Vou coller unha partición do intervalo AB formado polos puntos x0, x1, x2, todos eles separados por unha distancia h. Pero agora, en vez de coller unha recta que pase por 2 puntos, o que vamos facer é coller unha parábola que pase por 3. Os 3 puntos que vamos coller son x0, f de x0, x1, f de x1, x2, f de x2. Como teño 3 puntos, hai unha única parábola que os interpola. E se eu vou a parte que vimos de interpolación a través de polinomios de Lagrange, podería chegar a deducir a súa fórmula que xa tedes aquí escrita. Esta sería a fórmula da parábola que interpola eses 3 puntos. Teño a parábola, pero eu o que quero é aproximar integrais. Así que o que fago é integrar a parábola para ter unha aproximación da integral da función. Entonces, gráficamente, o que estou facendo é isto de aquí. Teño a función en azul, esta curva así con moitos máximos e mínimos. Teño todos os puntos x0, x1, x2, x3, x4, así hasta xn. E collo de 3 en 3. Collo x0, x1, x2. Por lo tanto, teño f de x0, f de x1, f de x2, no que podo construir unha parábola. E agora podo calcular a integral por debaixo da parábola, que será unha aproximación da integral por debaixo da función. Unha vez feito isto, pasaría aos seguintes 3 puntos. Fixadevos que x2 está como no medio. Vale? Participa nesta zona e participa nesta outra zona. Así que con x2, x3, x4, volvo a construir outra parábola. Unha parábola distinta á anterior, que o único que ten en común coa anterior é o punto, o valor que ten en x2. Aquí teño que estas dúas parábolas pegan con continuidade, pero ni moito menos teñen que pegar con derivabilidade. Isto non é un spline, de acordo? Entón, agora a pregunta é, e se fago a integral desa parábola, canto me sae? Pois me sae xustamente esta cantidade que tedes aquí. Para x0, x1, x2, me aparece o valor h tercios, f de x0, 4f de x1 e x2. Vedes que aparece multiplicado o punto do medio por 4. Para a parábola do lado, pois o mesmo, que pasa que traballábamos con x2, x3, x4, así que me aparece h tercios, f de x2, 4f de x3, f de x4. O sea que, como vedes, os extremos valen 1 e o do medio vale 4. Agora, cando sume todos estes valores para ter a regla de Simpson composto, cando sume a área desta zona coa área desta zona coa área da seguinte, fixadevos que x2 está repetido nos dous extremos. Perdoade. Entón, x2 está repetido. Así que cando sume, aquí me vai quedar un 2f de x2. É dicir, vou ter uns valores que se multiplican por 1, que son os extremos globais, a e b, x0 e xn, pero logo vou ter os puntos impares, x1, x3, etc., multiplicados por 4, e os puntos pares, que non son nin x0 nin xn, os puntos pares multiplicados por 2, porque aparecen dúas veces. Vale? Isto é o que aparecería aquí na parte inferior da transparencia 67, que di x0 e xn aparecen multiplicados por 1, os impares 1, 3, etc., aparecen por 4, e os pares que non son os extremos globais aparecen multiplicados por 2, e todo por h tercios. Claro, entón a regla de Simpson é un poquinho máis complicada que a de trapecios, pero tamén é doada de escribir. Eu vou coller f de x0 e f de xn multiplicados por 1, 4 veces a suma de f de x cando x son os impares. Fixadevos o que decíamos aquí, que x sub i é a máis i por h. Entón, cando eu aquí escribo a máis h, a máis 3h,
etcétera, etcétera, o que estou collendo é x1, x3, é dicir, os puntos impares. E esos son os que vanse multiplicar por 4. E os puntos pares, os que teñen aquí x2, x4, etcétera, etcétera, pero non collendo o último valor b, senón que me quedo antes en b menos 2h, esos son os que se multiplican por 2, porque aparecen dúas veces. Todo multiplicado por h dividido por 3. O sea que, un poquinho máis complicado, pero non tanto. Eso sí, hai que ter en conta que para que isto funcione n ten que ser par. Así que, se non é par ou é un número par pero menor que 2, por exemplo, menos 4 non nos serviría tampouco, entón teño que lanzar un erro para que a persoa que chamou a Simpson poñe aquí como n un número válido. Bueno, vamos probar que este Simpson funciona. Entonces, uno aplicar a función elevado a x ao cuadrado. A ver dónde está. Aquí está. Vou aplicar Simpson a función elevado a x cuadrado entre 0 e 1 con 10 subdivisións. Entón, teño aquí a súa aproximación, vale? 1,46. Ben, e finalmente teño os exercicios. Vou volos explicar. Deberíades parar o vídeo e intentar facelos, vale? Aquí vos vai levar un pouco máis. Lembrade que é unha práctica a última, onde se supón que xa tedes un coñecemento adquirido ao longo das prácticas. Isto non sae en 5 minutos, vale? Isto estaba pensado para máis tempo. O sea, que tede paciencia, intentade facelo, porque é así como aprenderedes mellor. Entón, de que exercicios falamos? Pois igual que tivemos que facer antes debuxa trapecios, agora temos debuxa Simpson. Queremos facer unha gráfica parecida a debuxa trapecio. Quero que pintedes de forma con liñas discontinuas as verticais correspondentes aos puntos do peso 4, é dicir, os impares, e o resto con liñas continuas. Eso podedes ver na figura 2. Vale, esta sería a figura. Fixadevos que é un pouco máis sinxela que trapecios porque non vos pido que pintedes as parábolas interpolantes. Que se pode facer, e lle podedes dar unha volta para pensar como se pintarían as parábolas interpolantes en cada unha desas zonas de 3 puntos. Pídovos simplemente que intentedes debuxar a función e agora as liñas verticais, como vedes, son continuas, excepto as que corresponden aos puntos impares, as de peso 4, que deberían ser discontinuas. Ese é o primeiro exercicio. E, se se vos ocurre como pintar as parábolas, facedeo tamén. O seguinte exercicio é parecido ao que calculamos antes dos erros, vale? Entonces, me gustaría que fixesedes unha función que dada a f, o intervalo onde hai que integrar, e o número de subdivisións, ou a raíz de subdivisións, como fixemos antes, devolva o erro cometido por Simpson e que pinte a gráfica de n frente ao erro, igual que fixemos coa do trapecio. Vades ver, se comparades a gráfica, que decrece máis que en erro trapecio. Porque eso sí que creo que non vos lo dixen, efectivamente, cando falamos de Simpson, non vos lo dixen, o erro de Simpson é bastante mellor que o erro de trapecios. De feito, é 100 veces mellor. Fixadevos que o erro de trapecios era un O mayúscula de un partido por n ao cuadrado. O erro de Simpson é un partido por n elevado a 4. Eso significa que se aumento 10 veces o número de intervalos, o erro se reduce 10.000 veces, 10 elevado a 4, 10.000 veces. Non vimos en toda a asignatura, nin tampouco en fundamentos, unha fórmula que tivese esta converxencia tan boa. Aquí a tedes con Simpson. E como fixemos antes con trapecios, para ver que realmente teño un decaemento un partido por n a cuarta, o lóxico sería pintar o erro multiplicado por n a cuarta, porque así isto debería ser unha constante asintótica e poderíamos ver gráficamente, aí está, si vai converxendo asintóticamente unha constante. Así comprobaríamos que o decaemento é un partido por n a cuarta. Vale. Seguimos. Ese sería o exercicio equivalente ao dos erros de trapecios. Logo, se vades ao libro de cálculos de Thomas, que xa sabedes que non tedes as transparencias de Thomas agora no curso virtual,
pero eu si vos trouxen aquí a gráfica que interesa, esta de aquí. Tedes aquí unha tabla onde tedes a integral un partido por x. Vale? A integral de un partido por x entre 1 e 2 exactamente o logaritmo neperiano de 2. Co cal, calcular os erros entre a integral e o valor exacto entre a aproximación da integral e o valor exacto é sinxelo, porque a aproximación da integral está aquí xa, logaritmo de 2. Entón, un pode, para diferentes subdivisións, 10, 20, 30, 40, etc., pintar a aproximación de trapecios, que se consigue con esas subdivisións, e ver canto é o erro absoluto entre este logaritmo neperiano de 2 e o valor de trapecios. E o mismo podemos facer debuxando a aproximación de Simpson e o erro que se comete entre o valor exacto e Simpson. Vale? Entonces, como esta é unha táboa que aparece en Thomas, que é reproducible, pido vos que a reproduzades polo menos para o valor 40. Eu a vou reproducir para todos os valores para Simpson, pero vos intentade reproducila para o valor 40. Vale. E logo o último é ver, tamén experimentalmente, que Simpson é unha fórmula exacta para polinomios de grado 2 ou grado 3. Que significa exacta? Que non vai cometer erro matemático. É dicir, que se eu calculo a integral aproximada por Simpson dun polinomio de grado 3, o erro que comete Simpson é matemáticamente cero. Podería ter aínda un error polo feito de resolver nun ordenador que tería que ser da orde de epsilon, vale? 10 elevado a menos 16, por aí podería andar. Pero non pode ser maior que eso, porque matemáticamente o erro é cero, así que só me quedaría eventualmente o erro da máquina, dos 64 bits cos que estou traballando. Así que tedes que coller aquí un polinomio de grado 2 ou 3, facerlle a fórmula de Simpson, da igual o número de subintervalos, é exacta para calquer número de subintervalos, e ver que reproduce exactamente o valor da integral dese polinomio de grado 3. Así que, adiante, a ver se vos saen. E se xa estades de volta de intentar facer esos exercicios, vamos a pasar a resolvelos. Entón, vamos a empezar pola primeira, que sería debuxa Simpson. Volvemos aquí á gráfica, como vedes vou ter que pintar a función e dous tipos de liñas verticais. Entonces me veño á versión do profesor e aquí teño o debuxa Simpson. Vale? Lle dou a función, o intervalo, o número de subdivisións que quero utilizar. Como antes, primeiro pinto cal é o valor da integral aproximada por Simpson, e vai dicir a aproximación da integral é tanto. Calculo h, e agora, como necesito liñas continuas e discontinuas, separo os puntos nos que vou debuxar en dous tipos. Os que teñen un índice par, que serían a máis 2h, a máis 4h, así está chegar a b. Aí é onde vou ter que pintar, me parece, sí, as liñas continuas. E os outros puntos que non utilicei, que son os impares, que serían x1 a máis h, x3 a máis 3h, así hasta o penúltimo. Desta maneira, podo empezar facendo a gráfica da función f entre a e b, esta é a que vai ir en azul. Podo pintar as liñas verticais x con altura 0, x con altura f de x só para x pares. Estas van a ser as liñas continuas. E podo facer esas mesmas liñas desde x0 hasta xf de x, pero para os impares. E esas van a ser as liñas discontinuas. Vale? Por eso uso line style _. Finalmente, o único que teño que facer é pintalas, vale? Xuntas. Entón, se fago eso, sería isto de aquí, sí. Debuxa Simpson para a función, por exemplo, seno de x entre 0 e pi con 4 subdivisións. Se fago eso, como vedes, me di a aproximación da integral é 2 e pico. E aquí me aparecen os 4 puntos, vale? Perdón, as 4 divisións, 1, 2, 3, 4, pero se van collendo de 2 en 2 para facer as parábolas, ¿no? Porque por estes 3 puntos, x0, x1 e x2, fago a primeira parábola, e por estes 3 puntos, x2, x3 e x4, fago a segunda parábola. Vale. Claro, a min, chegados a este punto, seguro que me picaría o cerebro para como se fan esas parábolas. Bueno, pódense facer
E isto que vos vou ensinar agora é a maiores do que se pide no exercicio, pero vou ensinar por si vos interesa. Entón, como se faría a parábola interpolante? Bueno, primeiro tería que traballar co espacio de polinomios, como vimos en interpolación polinomial, en fundamentos. Entón, tería que definir unha R mayúscula como espazo de polinomios sobre R de f na variable x. Agora teño que utilizar R. Lagrange Polynomial. Vale. E R. Lagrange Polynomial o que necesitaba era a lista de puntos polos que tiña que pasar o polinomio de interpolación. Claro, como eu quero pasar por 3 puntos, primeiro lle dou as abscisas, quero que pase por x sub i máis 1 e x sub i máis 2. X sub i máis 1, x sub i máis 2. E lle teño que dar as ordenadas. As ordenadas non é máis que avaliar f nestes 3 puntos. Entón lle digo, utiliza map, que o que fai é aplicar unha función a un array, utiliza map aplicando a función f a ese array que escribín antes, que era x sub i máis 1, x sub i máis 2. Entón, esta segunda parte, esta de aquí, o que me está dando son as ordenadas. Entón, teño as abscisas por un lado, as ordenadas por outro, uso zip para construir os puntos xi. Xi, f de xi, xi máis 1, f de xi máis 1, xi máis 2, f de xi máis 2, para construir eses 3 puntos no plano. Como xa teño esos 3 puntos, xa os paso directamente a Lagrange Polynomial e o resultado é o polinomio. Vale. O resultado é que xa teño o polinomio de interpolación, me vai pintar, vadelo ver logo, o polinomio de interpolación a parábola que pasa por x sub i máis 1, x sub i máis 2. E ese polinomio é válido entre x sub i e x sub i máis 2. Fora dese intervalo non é válido. Sería extrapolación en vez de interpolación. Entonces, para facer o plot, lle paso como primeiro argumento ese polinomio e lle digo que pinte entre x sub i e x sub i máis 2, que é onde é válido o polinomio. Finalmente, lle pido que o pinte de verde e que o faga para todos os x's posibles. Vale? Poderíamos empezar en 0 e entón teríamos o polinomio desde x0, x1 hasta x2. Logo pasamos a x2, fixadevos que despois do 0 non collo 1, porque se collese o 1, entón construiría unha parábola que pasase por x1, x2 e x3, o sea, se sobreporía a parábola que vai desde 0 hasta 2. A seguinte parábola empeza en 2, non empeza en 1, así que por eso aquí lle digo, empeza en 0, pero logo salta o 2, e sigue así hasta chegar a n-2, non podo terminar en n, porque se terminase en n, que sería este punto de aquí, lle diría que me construise unha parábola con n, n máis 1 e n máis 2, e n máis 1 e n máis 2 non os teño. Vale, así que xa debos que construir estas gráficas, logo unha vez que teño o plot, teño que sumalas todas, non? Construir estas gráficas non é moi longo en términos de código, pero o código que vos acabo de explicar seguramente a primeira non sae, hai que ir facendo probas. Non? E de feito, eu vos recomendaría a vos que cada unha destas partes, as abscisas, as ordenadas, as puxesedes como variables, previas a facer a gráfica, para poder simplificar un pouco a escritura a efectos de entendela. Vale? Unha vez que unha entende, escribilo así pode ser perfectamente válido, pero a efectos de entendelo, separalo pode ser tamén bo. Entonces, con esta nova P4, esta gráfica de parábolas, sobrepoño o resto, superpoño o resto de gráficas que teño, e entón a gráfica que me sairía sería esta de aquí, que vedes que ten o mesmo de antes, pero unha liña verde que corresponde á parábola. Entón, fixadevos que esta parábola verde está por riba da liña azul aquí, por aquí está un pouco por debaixo, compénsase, e aquí nace outra parábola distinta en x2, que pega con continuidade, pero non con derivabilidade. Aquí hai unha esquina, vale? Unha esquina non é derivable. Bueno, esa sería a de Bouchard-Simpson, de acordo? Volvemos á práctica. Ese sería o primeiro exercicio de Simpson. E agora temos que construir a gráfica dos erros. Vale? Dado unha función, un intervalo e unhas subdivisións, a gráfica dos erros igual que fixemos con trapecios. Este vai ser bastante parecido a trapecios, porque xa debos que o único que ocorre é que lle teño que dar unha función, se o usuario non dá ningunha, vou coller
elevado a x cadrado, lle dou o a, lle dou o b, se o usuario non dá ningún valor, lle vou coller o 0 e o 1, e n é o array de subdivisións, que se o usuario non dá nada será 10, 20, así hasta 200. O primeiro que fago é calcular os erros, vale? E sabedes que os erros se calculan como a integral exacta, a integral entre a e b, menos o valor que fai Simpson para cada subdivisión, para a iésima subdivisión do array n. Vale, iso teño que facer para todos os valores de i, desde 0 hasta n-1, sendo n o tamaño do array que estou manexando, vale? Vale, agora pintaría a gráfica. Xa non vou pasar por pintar a gráfica de n frente a e, porque vos dixen que gráficamente era moi difícil saber se ese decaemento era un partido por n a cuarta. Directamente xa vou pintar n frente a e por n a cuarta. Vale, entón, igual que antes, teño o n como abscisa e como ordenada o array que corresponde a multiplicar e por n a cuarta para todos os valores que hai. E entón fago a gráfica. Esta é a función que construín, fago a gráfica, e entón aquí vedes como asintóticamente vaise achegando a unha asíntota horizontal, é dicir, vaise estabilizando como unha constante. Por lo tanto, acabo de comprobar, teóricamente ou experimentalmente, que a converxencia é da forma un partido por n a cuarta. Alguén se pode plantexar para que estamos comprobando se a converxencia de Simpson ou de trapecios é un partido por n ao cadrado ou un partido por n a cuarta, se iso xa o demostrou alguén. O sea, isto pode parecer moi matemático, non? Temos ganas de volver a recordar algo que se demostrou hai 200 anos, pero nada máis lonxe da realidade, porque aquí estamos vendo funcións, como Simpson, que dun golpe de vista, máis ou menos, podo ver se está ben ou mal, porque é unha liña. Pero, si en vez de estar falando deste tipo de algoritmos, falásemos de algoritmos que requiren programas que se chaman entre sí, que teñen chamadas a librerías externas, etc., etc., como garantizaríades que estades programando realmente ese algoritmo? Ese que bichedes nun libro, ou ese que vos pediu o xefe que metésedes porque é importante para facer certos cálculos. Como podedes garantilo? A resposta é non podedes. Desto xa teño falado máis dunha ocasión, non? E vos teño posto de exemplo o algoritmo de búsqueda binaria, que tivo un erro que tardaron moitísimo a atopar, etc., etc. Daquela, unha parte importante do traballo de programar un algoritmo é chequear que ese algoritmo ten as propiedades esperadas. Vale? Eu non sei se estou programando Simpson. Eu sei que estou programando un algoritmo que integra cun O mayúscula un partido por n a cuarta de converxencia, que é como se comporta Simpson. Que despois é xa Simpson ou non, non o podo garantir. Garanto que se comporta a efectos de converxencia como Simpson. Así que estou pasándolle un test ao meu algoritmo de Simpson para ver que realmente se comporta como Simpson. Vale? E iso é habitual. Vale? En informática é habitual pasarlle tests aos programas para ver que se comportan da forma esperada. Bueno, pasamos xa ao terceiro exercicio no que vos decía que intentásedes reproducir unha táboa que aparecía no libro de Thomas, que está aquí abaixo, polo menos para o valor 40. Eu o que vou facer é reproducir as columnas, bueno, de n, claro, para que se vexa o número de subdivisións, e a columna penúltima e última cos valores de Simpson para cada unha destas subdivisións e o erro que se comete en valor absoluto. Volvemos ao exercicio, ao ficheiro da versión do profesor. Lle poño un nome calquera a función, vai recibir unha f que vai ser un partido por x, que é a que queremos integrar, e quero que faga que utilice estas subdivisións, 10, 20, 30, 40, 50 e 100, que son as que hai aquí, 10, 20, 30, 40, 50 e 100. Agora calculo o array de aproximacións por Simpson, entón fixadevos que chamo a Simpson con esa función no intervalo 1, 2, con n sub i subintervalos, onde n sub i vai ser cada unha destes valores, 10, 20, 30, 40, 50 e 100, e todo o meto nun array,
O sea que teño o array de aproximacións por Simpson. E agora calculo o erro, que vai ser restarlle o valor exacto, ou exacto tal como calcula Sage, menos os que calculei antes, menos os a sub I que calculei antes, vale, en valor absoluto. E entón agora devolvo as columnas n, que será o número de subdivisións, a aproximación por Simpson e os erros. Como escribilo así me vai quedar como filas, e eu quero que me aparezan como columnas, digolle que me devolva a trasposta. Bueno, entonces aquí se veño. Como vedes, agora sí que me aparecen como columnas as divisións 10, 20, 30, 40, 50 e 100, o valor por Simpson, fixadevos que este sería o de n igual a 40, vale, que sería 69, 31, 47, 19, 69, 31, 47, 19 e 27, non? 27. De feito, aquí ainda aparecen algunhas cifras decimais máis. E logo o erro absoluto sería 1,20 algo por 10 elevado a menos 8, que é xustamente esta cantidade de aquí, non? Este 0,00, 122, este 2 sae porque é un 8 que redondeado me queda un 2, non? Por eso aparece 122. O sea que estamos reproducindo esta fila para o método de Simpson, esta fila da táboa de zomas. Bueno, e xa o último exercicio, aquí está, o último exercicio era comprobar que a fórmula de Simpson, a regra de Simpson, era exacta para polinomios de grado 2 e 3. Entón eu vou coller un polinomio de grado 3, que vai ser x ao cubo, vale? O vou integrar, por exemplo, entre 0 e 1, vou coller calquer número de divisións válido, ten que ser un número par maior ou igual que 2, e a esa cantidade que me devolve Simpson, lle vou restar o valor exacto da integral de x cubo entre 0 e 1. Vale? Igual que aquí integraba entre 0 e 1, pois aí tamén. Vou restar estas dúas cantidades, o metín dentro da función exact. Entón, ao executar, vedes que me dá 0, 0, 0, 0. O sea que podería darme algo do tamaño do épsilon da máquina, 10 elevado a menos 16, pero bueno, neste caso concreto, nin sequera, non? Me dá todas as cifras decimais 0. Sería o cálculo que utilicei. Bueno, e hasta aquí sería a práctica. Espero que non se vos fixese moi pesado ter que recibir así as clases, espero, por suposto, que todos estedes ben e os vosos tamén, e espero que dentro do que cabe este final de curso vaya o mellor posible, de maravilla, diría eu, para todos vos. Así que moita sorte e moitas gracias por aturarme.